auténtico placer vir ao Antela, onde xogaron moitos xogadores que un leva coberto na radio, que levamos 35 anos na radio. Agora o adestrador acaba de comentar os saúdos de pibe, e, bueno, son moitos anos. En todo caso, eu nunca fixen un partido do Xinzo, porque incomprensiblemente nunca chegaste desa terceira división, e eso sí que é algo que nunca podemos entender os que somos a Monxe e os que somos de fora. Pero, bueno, este programa é o número 85 que facemos, 85 concellos visitados en toda Galicia. Xa estivemos aquí, estivemos en Baltar hai pouquiño, en Sandiás, e o día que viñamos a Sandiás a facer o hipódromo, ese día xa sabíamos que o Antela este ano estaba de cumpleanos. Non facemos fútbol, salvo casos como este, o Mondariz, hai tamén pouco que fixo 100 anos, o Campestre, que, bueno, da historia do fútbol galego algún día terá que escribir algún xornalista que se chama Arnovo, que teña máis ganas, porque sigo sin saber quen é o club máis antigo. É moi complicado, non está ben datado todo. Entón, ese día xa naceu a idea de vir a Xinzo, habrá que volver a Xinzo, obviamente. Aquí estamos, a marxe de que o encargado de redes sociais, que a verdade merece o soldo, eu espero que che paguen moito polo que faz pelo Antela, porque mandou un correo, eu nunca o lín, sí que mo deixaron, pero sí, mandou un correo avisando de que o Antela estaba de 100 cumpleanos, algo que xa sabíamos, e bueno, e aquí estamos. Fixémonos coincidir de tal xeito, de tal maneira, que sexa o último programa que se emite este ano. Vais emitir o 28 de decembro, e non é ninguna inocentada, a 1 da tarde. Este programa, Convivir Deportivo, vimos de recibir agora un premio todo o equipo hai pouco. Está aquí, además, o representante da Xunta na provincia de Ourense, Manolo Pérez, tamén a alcaldesa, evidentemente. Moitas grazas ao Concello por as facilidades e a alcaldesa por asistir. Digo que o 28, como digo, a 1 da tarde vais emitir ese programa. Próximamente volveremos a máis concellos de Ourense, por exemplo, en Bogorás, onde estaremos no Muxin. Bueno, moitísimo, acabamos de gravar en Parada de Sil, habrá que andar os 92 concellos da provincia de Ourense, que son moitos concellos de Noso Señor. Este é un programa que se emite todos os sábados a 1 da tarde, e a marxe de quen o faga, créannos, ou créanme, neste caso, nunca se debe falar de yoísmo, pero créanme, a marxe de quen o faga, é un programa indispensable nos medios públicos galegos. Goberne quen goberne. Dicímolo a todos os concellos que imos, porque non hai máis que ver a expectación que crea e falar do teu concello e falar do Antela. Son 100 anos, pero o Antela, que un saiba, non ten un programa dunha hora, como vai ter na radio pública, que pagamos todos os galegos. Por diso se trata, así esperemos seguir, e que haxa alguén que xa vaya recollendo testemunho. Gostaríame destacar a labor do meu compañeiro Isidro Sánchez, porque había moitos problemas para vir facer o programa hoxe, porque claro, somos traballadores, moita xente ten vacacións, outra xente está de días libres, e el dixo sí, e el soiño aí montou absolutamente todo, así que, se me permitides, non estamos ainda grabando, dai o primeiro aplauso, por favor. Dous técnicos tamén, Isabel Rodríguez, a productora, pero non xa non se trae todo solo. Pero o caso de Isidro, si él di que non, pois sería complicado. Agardemos que nada falle, está moi nervioso, está inquieto. Claro, se algo falla, temos que evitar, e non se trata disso. Vai haber sorpresas, non van a falar todos, porque é imposible. Teñen que pensar que resumir 100 anos en 54 minutos é unha tarefa casi de auténtica tolemia colectiva. Descubrir a profesores como o señor Carlos, que nos acompaña, don Miro, don Edelmiro, é todo un placer, porque a través de vostede vai non descubrir a moita Galicia, e supoño que lerán algún dos seus 5 libros. Eu tive a ocasión de contactar con algún dos seus libros, e a toda a xente da línea debe de ler, a lo menos, os seus libros, porque non os lín, quero dicir que estivemos mirando algúns deles. E, por suposto, o resumo que temos aquí non ten prezo, o resumo do Fútbol Club da Limia, do Antela. Isto, sinceramente, non ten prezo. Este é un resumo do libro que vai sair, é inminente xa, e este é non ten prezo, ou seja, non ten prezo. A mesa é impresionante, a seguinte mesa vai ser espectacular. Entre mesa e mesa falaremos coa alcaldesa e tamén con Manolo Pérez, as autoridades que nos acompañan. Non temos tempo para máis cousas.
Insistimos, hai sorpresas, vale? Algunas sorpresas sempre habrá e algúns datos, porque algúns das persoas que están na mesa acabamos de coñecernos, verdad? A que sí? Nunca nos viramos, non? Bueno, pois non sabe cousas de vostedes, obviamente, que sabedes. É unha mágoa, profesor, que non poidamos ler as crónicas de Antonio Nieto, sobre todo ese primeiro partido contra o Rayo en Berín, creo que se va moi ben con Berín, non? Bueno, sería interesante que a xente nova collades as crónicas de como escribían e o que dicían de Xinzo e do Antela xa naquelo. De feito, imos comezar o programa dun xeito moi raro e cunha estrela do mundo mundial, que é o voso himno a partir de agora. Xa sei que algún dirá, bueno, é o himno que vai a ser do Antela FC, que xa é hora tamén que tivera himno. E ao mesmo tempo, se se fixan, tamén está de estrea a bandeira de Xinzo da Limia. Non sei se lles pasou inadvertida, pero aquela bandeira que está ali, Isabel, despois se faz o favor, desprégala para que a vexades, porque é a nova bandeira de Xinzo, do Concello de Xinzo da Limia. Imos comezar, son 54 minutos, e ao final, todos vostedes, porque Dani currou moito, entón, o ideal deste programa sería despedilo cantando todo o su himno do Antela. Polo menos o resolto, é dicir, o que se repite. Así que a ver se vos animades, ok? E imos comezar, evidentemente, co himno, vamos a escoitar na integridade, porque é unha estrela mundial, e logo o profesor. Porque sin este señor, sin don Edelmiro Martínez Redelo, Galicia non se entendería. Sin xente como vostede. Outro día estivemos en Foz, con cronista oficial, e grazas a xente como vostede, que fixo 5 libros, que tivo que ir aos blancos a recopilar datos de Xinzo, que xa ten delito o tema, vale? E grazas a Antonio Nieto, porque senón non existiría a historia escrita, porque hai moitas ausencias, porque non hai documentación. Non nos enrollamos mal, verdad? Por si nos olvidamos, nos olvidamos. O programa emítese sábado 28 de decembro a 1 da tarde. Xa o das redes está encargado. E redifusionarase no verano. E o domingo, este próximo domingo, que te reparta a hostia. A ver, que pasa, Sánchez? Que se apaga o móvil? Pois hai que poñerlo, porque non estou sin móvil, sin... Vamos a ver si os como todos. Don Ángel Prol. Probamos. Non estamos grabando ainda, Señor Prol, que tal? Moi boas tardes. Está vostede como manda no xugador? Sí, bueno, por fora sí, pero por dentro non é a mesma historia. Don Desiderio Vázquez, que tal? Por noite, moi ben. Encantado de coñecer o autor do gol. Sí, o Desiderio, mira ti. Cambiou un pouco, non? É un pouco máis novo. 40 kilos. 40 kilos máis. E iso é porque quixo vostede. Manolo Pérez, que tal, don Manolo? Moi ben. O da Xiama deixámolo ou que? Non me preocupa. No, diga vostede, porque non sabíamos si sí ou si no. Prefiero mellor que non, pero me... Pues entón, no, aquí é o que diga vostede, evidentemente. Don Toño Noua, hombre. Buenas noches. Moi ben. Vostede foi moi importante, Bueno. Moi importante, moitos anos no club, sí señor. Además, un ano que, senón, saludos cordiais, non? Bueno, xa falamos. Don Xulio Rodríguez, que pasa? Como estamos? Boas tardes. Todo ben? Don Xulio? Todo ben. Pois, o dito, a ver se o móvil agora sempre ten que... É o meu, Pasa que son patético nesto das redes sociais. Non sei, o mellor de illar o raro. E se non poñemos outro, esa está. Isa, poñemos o Isa. É que sin o tempo, presidente, sin o tempo, estamos complicados. Estades moi calados todos, Estades os que queres xogar o domingo contra o Berín? Estades? Sí? Estades? Pero tedes unha baixa moi importante, non sei eu, sin esa baixa é moi importante, os mellores xogadores da categoría. Está aquí? Sí. Onde está? Eres ti. Dixéronme que se tiveras ben alguna cousa que serías a repaosta. Non estou grabando, Non poden xogar ben. Pagarías algo, Estamos? Sí. Podemos. Sí.
Isa, póngote por si acaso. Bueno, pues empezamos, ¿no? Espera.